Pois chegou o momento da decisión final. Virxinia ou Sabela e Carolina xa ten todo pensado, non, Carolina? Tedes todo pensado, xurado, tamén co voto do público, contamos. Moi ben, pois, bueno, dar a noraboa, reiterar, non é como empeza, sabedes, isto partido a partido, quedan moitísimos programas, e o primeiro, e bueno, idesnos a dar momentazos, vale? De momento a gala de hoxe foi espectacular, chea de momentos vibrantes, as finalistas, por, bueno, a gañadora decidimos que por ser brillante en dous registros distintos e, bueno, mostrarse tranquila, disfrutona e facernos disfrutar, sen dúbida vai ser a primeira gañadora, Virxinia. Virxinia! Ben! Moitas gracias. Aquí temos a gañadora deste primeiro programa! Moitos parabéns! Parabéns, parabéns. Como estás? Moi ben, moi contenta, a verdade que moitísimas grazas. Que guai todo o que dixo. Para non moi cantar guai. nunca a verbena nin nada, aquí arrasou no primeiro programa. Conquistaches ao Pois público, ao sí. xurado. Estou encantada, de verdad que sí, estou encantada de estar aquí. E moitísimas grazas. Sí. Non podo decir outra cousa. Temos gañadora deste primeiro programa, pero falta a escudería. César, vente comigo, porque ti tes todos os datos da escudería gañadora. Que nos falta aquí un padriño. Virxinia, prepárate para cando che chego o paso doble, xa verás ti. Ai, o paso doble. Que ben me vou pasar, Imos ca escudería, non? Sí, por favor, César. A escudería gañadora nesta primeira xornada é... París de Noia! Las! Genterlas! Pois París arrasa neste primeiro programa. Bueno, parabéns, Blas. Que maravilla, que ben comezastes, Estoy muy contento esta noite, de verdad que sí. De verdad que sí. Muy contento porque eu a ela xa conocía, allí non, pero ela se conocía, estuve no casting en Galloloma aquel día, sabedes o que conseguiu aquí. Ademais, o que me gusta dela é que é unha muller que está empeñada en ir a máis sin aprender, e iso para mí é importante. Así que, noraboa, Moitas Tina, tes moito camiño por diante, pero isto non fixo máis que empezar, de verdad que sí. Moitas gracias. Lembramos a xente da casa que a escudería é a suma dos dous concursantes, a suma dos puntos de Jeicos de Virginia foi o que fixo que Blas, París de Noia, gañara esta noite. E agora un momento importante, imos ver como queda a nosa táboa xeral de puntuacións, convertida aí coas súas puntuacións. A ver quen está no primeiro lugar, segundo, terceiro, cuarto. Por agora, aí está a Virginia, xa con 12 puntos no primeiro lugar, Sabe, Lucía, Jay, do cuarto, quinto David, no sexto María, sétimo Carlos e no último Diego, polo de agora, primeiro programa. Está comezando, isto ainda queda moito, mi madre. Isto ainda queda moito, ainda queda moito que dar aquí. Virginia, parabéns, disfruta desta noraboa que che damos hoxe todos.